bailar para min é vivir, o sea, xa non é unha forma de vida, non? É vivir, é respirar, e máis o baile tradicional ten un valor engadido. Nos agora temos outra forma, non sei, outra forma de sentir, outros vivimos noutra sociedade diferente, entón expresamos ese baile tradicional de outras maneiras. Dende Espazo Artístico 10 e o que pretendemos, pois, investigar e argallar novas formas de expresión do baile tradicional.